A Diputación gastou 11.000 euros máis IBE nun estudo sobre o tren da Gudiña. Un estudo que o propio Norde admite que está sen rematar, sen datos objetivos, consegos, recoñecidos e difundidos como propaganda xusto antes do Nadal. Un instrumento para atacar ao Goberno Central, sen máis utilidade. Mentras tanto, aquí mesmo no Chou, lista de espera de ata 6 meses, con equipos vellos, con tellados caendo, sufrindo, inundacións, con espazos non aptos para a convalecencia, insalubres. Fora da capital, mesmo o estado das cousas ou peor. En Valdeorras, un hospital sen especialistas, con pacientes derivados a León. En Verín, consultorios pechados por falta de persoal. No Carballiño, especialidades ofertadas que en realidade son inexistentes, debendo desplazarse hasta aquí, hasta o Chou. E en educación, a situación non é mellor. Peche de unidades, supresión de postos docentes, carencia de servicios adaptados, milleiro de nenos en praza pública infantil de 0 a 3 anos e moitos outros déficits que evidencian por envelhecer dun servicio público fundamental. Pero sobre todo isto, a Diputación inviste 0 euros. 0 euros en estudos, por qué? Porque non serve para atacar ao Goberno Central, porque deixaría en evidencia as súas propias responsabilidades, porque a situación de desleixo da nosa provincia non se dirime en Madrid, senón en Santiago e en Ourense, onde residen as competencias e capacidades. Santiago e Ourense, precisamente onde o papel. Dende o Grupo Socialista rompemos o silencio. Exiximos estudios rigorosos sobre sanidade e educación para coñecer o auténtico estado do servicio da provincia, non máis propaganda do PP disfrazada de investigación.